No Sanxón da Piringalla, as sardiñas cederán de novo lume ao becerro. Numerosos veciños deste barrio lucense e da Milagrosa, ataviados con mandil e gorro, asistiron no concello á presentación da festa do becerro ao espeto, que fai este ano a súa maioría de idade. As asociacións facedes unha labor fundamental na dinamización dos barrios, na socialización dos barrios, na humanización dos barrios, porque nos humanizamos espacios, pero a maior humanización sempre son as persoas, e iso facedes desde as asociacións. A cita gastronómica comezará ás 9 coa actuación do grupo folclórico Xesta Verde e acto seguido terá lugar a degustación gratuita de dous becerros de raza autóctona, un deles do rabaño de élite que doan para esta ocasión os criadores de rubia galega a Cruga. Vas a repartir entre 3.000 e 3.500 racións, do cual todo o equipo dos compañeros vamos a colaborar. A colaboración de todos os veciños de a Cruga, da Diputación de Lugo, que vamos a colaborar con 3.000 euros, pois creo que é necesaria para que se dinamice ese barrio, para que se poña en valor un produto galego moi, moi notorio como é a carne de terneira galega con denominación de origen, con selo de garantía, reconocido pola Comunidade Económica Europea. Unha cita froito da colaboración de todos e moi especialmente do esforzo dos veciños destes dous barrios lucenses. Que cando acabas o traballo, ás 8, ás 8 e media, ás 9, te dediques a recorrer pisos hasta as 11 da noite para xuntar 40.000 euros. Eso, por certo, eu teño que dicir que eu son dos poucos que non recorren ningún piso. Digo isto porque non se me malinterpreten as palabras, non? Pero hai que agradecerle a toda esta xente que está aquí esa colaboración e ese traballo. Que confían en superar as 8.000 persoas doutras edicións ao coincidir en sábado esta vez o San Xoán. Ademais da tenreira, verá pementos e bebida. A partir das 12 acenderase a fogueira e baixo seu lume, a orquestra Boomerang animará a noite.